Moi boas. Hoxe temos un paquetiño de roleiros doble entrega, porque aproveitando que saíra a caixa de Agentes de Dune, pois me comprei Arena e Polvo, la guía de Arrakis, de Dune, o xogo de rol 2 de 20, publicado en España por Non Solo Rol e internacionalmente por Modicius. Este é o manual que previamente xa había comprado, pero como o merquei fora da súa saída máis tarde, pois non lle fixen a reseña de paquetiños. Pero bueno, é un libro característico do 2 de 20, bastante intenso, 55 euros, unhas 330 páxinas, a toda cor, bueno, pues a típica calidade de Non Solo Rol. Creo lembrar que saliera nun mecenazgo que sí, tiña as opcións de edición de coleccionista Atreides ou bueno, ese Harkonnen. E tamén hai unha pantalla non a merquei, é unha mágoa, é unha crítica que lle podo facer un pouco aquí a este suplemento, a guía de Arrakis, que en toda a guía de Arrakis, non, bueno, este é o código, pero xa está descargado, o sea que nada. En toda a guía de Arrakis non hai un só mapa de Arrakis, pero o casualidade na pantalla ven o mapa de Arrakis. Entonces, bueno, vale, pues habrá que mercar a pantalla solo polo suplemento. É algo moi típico que adoita facerse ahora, por exemplo, en El Anillo Único, en El Son dos Anillos tamén, de Free League, que o fan, e xa o facían con Aventuras de Tierra Media antes, que a pantalla ten un libreto interior que solo podes conseguilo si mercas a pantalla, ¿no? É un pouco, bueno, así, porque ao final tes que mercar a pantalla e se non a usas, eu ao final casi prefiro, ao final as pillo por completismo, pero casi prefiro en digital, que é a utilidade que ten, pero ao final, bueno, porque esta pues sempre o lees, ¿no? E podes tomar o sea, buscar referencias durante unha partida e tal, pero no caso da pantalla, se xogas online, pois tampouco ten moita utilidade, pero bueno. Este suplemento ten unhas 150 páxinas, son 40 euros, xa lle chega ben por o que ten, por 10 euros máis tes o outro, pero é verdade que, oye, ten a mesma produción, a mesma calidade, e está moi ben, está bastante completo, é un apoio moi interesante para xogar Dune, e sobre todo para xogar tamén Agentes de Dune, que ao final ao cabo é o que se trata de conquistar Arrakis, ¿no? De tomar a dirección, o sea, a recolección da especia e desenvolver unha campaña en Arrakis. Ves que aquí falan de Arrakis, Dune, o planeta desierto, Fremen, política da especia, caminar sin ritmo, el agua de fluir, e xa todo a maquetación é igual que o básico. E bueno, pues isto é un complemento perfecto, pero o que viña eu aquí principalmente era a ensinarvos a caixa de Agentes de Dune. Primeiro, o prezo. Bueno, pues iba a mirar aquí se venía, non ven, creo que eran 60 euros. 60 euros, pues non ven por aquí. Non ven. Non sei se eran 60 ou 65. Bueno, de todas formas, como vou a deixar depois o enlace na caixa de descripción, tanto na página web de Non Solo Rol como de Tesoros de la Marca, que sabedes sempre os poño, pues vos podedes mirar aí. Como sabedes que Tesoros de la Marca un 5% de desconto, así que vos pode salir máis económico. A caixa é dura, non é caixa de cereais, mirades, é de cartón duro, trae o seu código e ten un engadido, porque ao mellor igual non queres mercar o manual, e dices, claro, eu merco a caixa, merco o manual, ao final se va un pastón. Co código de descarga dos PDFs da caixa tes o PDF gratuito do manual básico.
Así que si eres dos que te gusta o digital e non necesitas o manual físico, pois aquí tedes unha moi boa opción. Mirades o que trae a caixa. Eu creo que está bastante completa, por suposto. O sea, mirei antes, se ven retratilados todos. Eu simplemente quitei o retratilado para descargar o código e o sea, descargar o PDF, meter o código na web de Solo Roll e botar un ollo previo. É tapa blanda, pero non é un problema no sentido de que vai nunha caixa, non? Entonces, pois non desentona. De todo isto hai PDF desta guía da campaña. Vedes que o interior é igual. Simple, o sea, mismo tipo de maquetación, simplemente que non ven en tapa dura. Despois esto tamén ven o seu PDF, tal cual é este, o sea que si o non queres manosealo, este está moi ben, o queres ti guardar tiendo a caixinha e tal, o podes imprimir en papel normal ou tipo cartulina para repartir aos xogadores e tal. E un pequeno resumo do que é Arrakis. Desierto, transporte, gusanos de arena, población, ciudades. Despois, unhas chuletiñas para xogar. Recolección de especia. Ten unhas reglas especiais para recolección, entón tes unhas fichiñas, aumento da amenaza. Entón ves que aquí ven para poner na mesa, ¿no? Aumento da amenaza, ti aquí o ves como director de xogo e polo outro lado usos de inercia para que o teñan os xogadores en riba da mesa. Tamén, como vos decía, como o tedes en PDF, o podedes implementar no voso tableiro virtual e así se pode empregar igual que isto. Isto é unha axuda para empezar, que é como un informe inicial. Está moi ben, porque non é un folio cualquera, é tipo cartulina, rugoso, parte. E, bueno, como tedes o PDF, tamén se pode poner en tablero virtual, e isto, bueno, pues temos máis complementos de campaña. Despois temos tokens, que sempre, bueno, cando son caixas a veces dá un pouco de repelús o tema de que, claro, se os quitas despois non te caben e tal. A caixa está moi ben porque ten así, ves, un huequiño. Entonces, podedes deixar aquí os tokens que non vos van a molestar. Estos son todos os toques que ten. Despois, máis complemento. Tedes, isto é como un pequeno resumo do que ven. Le primeiro tedes unhas tabuñas de apoio, un planiño tamén que se prega para a campaña. Isto é tamén de unha localización das zonas que hai, un planiño. Aquí tamén temos o mapa de duelo para os duelos que se desenvolven. Por detrás, mapa de negociación. E despois os personaxes xogadores nun formato bastante curioso. O sea, curioso me refiro de cuidado, non de que sea tal. E tedes aquí, bueno, pues todas as características, as habilidades e unha folla de resumo onde unha chuletiña para diferentes secuencias. Entón, en todos é igual. É toda unha familia que se encarga de recoller a especia, telados con os Harkonnen. Está moi ben, bueno, non vos quero espolear. Depois temos estas peanas que son para poner os personajes. A mí non me gusta especialmente este tipo de peaniñas. Non sei se se mira moi ben. Aí vedes, para poner aí no medio e vertical. Eu, se se quere poner así, casi prefiro figuras ou un token así tipo esto, un token plano, así, tipo así, coa figura do personaxe. Eu uso doito facer con un Inkscape, por exemplo, e despois os imprimo e os meto nunha chapiña, nun papel deste, como se chama, foam, recuberto con unha lágrima de plástico para que quede chuliño. Me gusta máis xogar así que ponerlo así. Paso por entonces estas figuras. Depois temos unha caixa de dados, que a verdade é que os dados, sabes, son cariños. Eu creo que valen
14,95, o sea que se a caixa descontades os dados xa non sale tan cara a caixa, Son 5 dados de 20, non ten dados de 6. E o que ten aquí, vedes, vamos a ver que saco un. Non vou sacar todos. Se virades aquí no 1, a ver se se vira, está aí o símbolo da casa Trades. Dadiños. Que, bueno, lógicamente a caixa é moito cuidado e tal, pero pois as tirades metedes aquí os dados e fuera, non? E despois temos dous mazos, que este sí que non os abrín. Quería abrirlos ahora aquí con vos. Porque ten estados, ten bastantes cousiñas. Eu tamén as cartas de estados e cosas e tal non é algo que eu empregue moito. Pero, que vos decía, eu tamén é como xogo basicamente online, tampouco tede cuidado a abrir, que non me vas a carallar as cartas. Isto está moi ben o plastiquiño. Se agradecía unha caixinha de cartonciño, verdad? Porque claro, ti agora quitas o cartón e aí te queda. Ou podes por o típico da unha goma elástica, pero de verdade que despois pasa tempo, se secan e tal. Non sei, eu prefiro unha caixiñiña, que ao final podes facer un diseñito, no? Pero joder, estaría ben que tuviera ou que tuviera aquí un espacio, xa que vas a facer así, sabes, que teña un sitio onde ti podas poner, que tuviera un hueco para meter o dedo e quitalas. Pero bueno, son ideas. Pues vemos aquí que hay diferentes cartas: influencia en la Choan, historias de violencia Harkonnen, secretos Harkonnen, desde traje. Estos son, veis que son objetos, cazador buscador. Tiene bastantes objetos por aquí. Actitud Fremen, mira, estos son os estados, ¿no ves? Tienen máis estados, conmocionado, tal. Ben. Estos son un dos mazos. E outro, por aquí vamos a abrirlo para que vexades o que hai. Ainda me vou a levar o dedo por diante. Bueno, ha de ser para hoxe. Deu menos o anterior, Aí está. Vamos a ver qué ten aquí. Soldados Harkonnen. Ves aquí as características por detrás. Soldados de la casa Nagara, que a que vos sodes protagonistas. Más traficante de especia. Ves que PJs, Musa. Por ejemplo, podéis poñerlos aí tamén, sabes? Pero, bueno, aquí tenemos una Bene Gesserit. Por certo, que vai salir agora a serie en HBO Max, bueno, en Max, xa. Mais Barón Harkonnen, Condesa Sakura Nagara, máis personaxes por aquí. máis. Que hoxe está moi ben porque hoxe tedes a buscades, tedes aquí todas as estatísticas, máis obxetos hai por aquí. E despois estas cartas Harkonnen, que non sei moi ben que son, pero ven a ser como recursos, parece. Vale, sí, é algo das mecánicas da campaña. Entonces, bueno, como vedes, está bastante completa. É unha caixa que a mí me parece que está moi ben asustada de prezo para todo o que trae. A verdade, o atípico que ti colles todo aquí, cabe perfectamente o mano da campaña, que non vos dicen cantas páxinas ten, pero ten unhas 110, máis ou menos, 115, 116 páxinas, non está nada mal. Co seu código de descarga, que como vos decía, aparte vos trae o manual básico, que los que o tedes, pues bueno, non vos vale para nada, pero aí o tedes. Esto creo que é unha forma moi interesante de promover o mundo, o sistema, ¿no? O a proposta de Dune. Vedes por aquí como está tamén. Vedes que tamén tenga por aquí a súa ilustración. E aquí aparece todo o que ven dentro exposto. A mí o tema das caixas é algo que me gusta moito, xa dende
A ver, os roleiros somos moi de caixa, sobre todo por la época de AD&D, ¿no? Que las caixas están os vademecus de campaña, ¿no? Que había. E se estila moito as caixas de inicio, pero as caixas de inicio sí que xa son menos partidarios, salvo que sean para algún agasallo, ¿no? Para alguén que quiera empezar e tal, pode estar interesante, ou lógicamente por coleccionismo. Pero este tipo de caixas no que é unha campaña no que ven todo xuntiño e tal, a mí me gusta moito. Por exemplo, a de la Friqueza Bauman, de hai pouco, de Detrás das paredes, está moi ben, porque tes todo aí metidiño e o levas a partida si xogas en físico e os tes todo aquí, ¿no? E xa vos digo, o precio está moi asustado porque ten, solo con cos dados xa resta bastante do custo total. E non sei se a liña de Doom vai a continuar non solo, supoño que dependerá moito do nivel de ventas que ten. Agora está pegando moi forte porque, bueno, xa leva aí un tempo que saliu a segunda película. Próximamente estará xa en HBO Max para mirar quen teñades a suscripción a esta plataforma, e vai a salir agora a serie das Venes de Xeriz. Así que está claro que va a seguir unha saga, habrá unha terceira película próximamente. E vamos, sobre todo a segunda película penso que pegou moitísimo, que hai xente moi fan. De Herbert xa había moitos fans anteriormente e o aquel famoso videoxogo, eu xa son máis vello, vos igual algúns dos que estades escoitando non lembrades, pero había un videoxogo moi guapo de MS2, aí que tens que meter os disquetes e tal, que recuperabas a especie e te venía gusano e todo o tema, estaba era tipo estrategia, estaba moi chulo. E creo que este ano, creo que está a piques de sair, vai a sair un videoxogo MMO do universo Dune, o sea que é algo que está en moita actualidade. Sabedes que eu son bastante fan do sistema dos eventos, o que empecé a xogar con Conan, depois o descubrí tamén en Dishonored, Achtung Cthulhu, vai a sair próximamente Fallout, que é un sistema moi pulp, que é Dune non é precisamente unha imitación que poda considerar pulp, non? Pero sí que me interesa moito a proposta mecánica que vai a ter co tema da recolección, porque eso sí que é fundamental. En Dune é fundamental, ou é moi central, a recolección da especia. Así que aquí trae unhas reglas para elo, e tiene que estar moi ben. Aquí é un xogo de casas, de poderes. Eu, por exemplo, se me ocurre que para Dune debería mellor un Force in the Dark, polo tema das casas e todo isto e tal. Pero bueno, eso tamén é porque é un sistema que me gusta moito e estou afeito a él, entón o mellor pois podo tirar un pouco por aí. Este igual sí que acabo levando a mesa física, porque teño xente coñecida que le gusta Dune e ao mellor igual me atrevo con elo a nivel físico, o sea que va a ser complicado que miredes en alguna partida. Como sempre vos digo, se vos parece interesante e non o colleche de saída, vou vos deixar abaixo a caixa de descripción. Non é que sea afiliado ni nada, é simplemente por simpatías e por facilitarvos a vos o acceso tanto a página web de No Solo Rol como a de Tesoros de la Marca. E si considerades necesario puntualizar algo ou comentarlo, bueno, pues tedes aí os comentarios e encantado de falar e debatir con vos. Me despido como sempre, que nos vemos nas pantallas ou se non nas mesas. Veña, un saludito.